O BNG reclama claridade nos prazos e celeridade para rematar a humanización da C305 ao seu paso por Palmeira. Os nacionalistas levan ao Parlamento as demandas da veciñanza. As obras de humanización da C305 en Palmeira, que arrancaron hai máis dun ano, levan paralizadas preto dun mes. A semana pasada, a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, indicou que as obras se retomarán o antes posible logo de que a empresa xudicataria tivere que ceder a obra a unha nova firma por problemas económicos. O BNG reclama prazos claros e celeridade para que os traballos estean finalizados o antes posible. Unha paralización que comenzou con unha ralentización precisamente das obras nas vacacións do Nadal, cando xa os obreros da empresa non traballaron e que posteriormente, cando se retomou despois desas vacacións, efectivamente foron moi lentas, non? Estas obras levan en este momento máis de un mes paralizadas e tuvemos que agardar precisamente máis de un mes a que a propia alcaldesa de Ribeira fixese unha mención a que estaba facendo xestións ca Xunta. Como digo, despois de un mes. E a día de hoxe a cidadanía de Palmeira sigue sin estar enterada oficialmente do que está a pasar. Nós, o Bloque Nacionalista Galego, presentamos iniciativas no Parlamento xa precisamente hai un mes, o 9 de marzo. Presentamos unha serie de preguntas para saber, para que a conselleira nos responda E saber cales son os motivos que levaron a paralizar a obra, se van a retomar cedo e a respectar o prazo de execución que estaba fixado para o verán do 2026, concretamente en xuño. E en todo caso, se non se van a retomar ou se van a tardar en retomalas, que se lle informe á cidadanía de canto tempo van ter que agardar e estar en estas condicións que só causan molestias e inconvenientes para todos os veciños. Esta iniciativa, estas preguntas, moi probablemente, irán ao pleno do Parlamento na semana que ven e, polo tanto, ali agardaremos a resposta da conselleira a respecto destas obras que, como digo, levan máis dun ano causando molestias e que a Consellería debera apurar precisamente para, si ten que cambiar de empresa, para facelo canto antes. O portavoz do BNG en Ribeira, Luís Pérez Barral, recordou que se trata dunha obra financiada pola Xunta, na que está a investir máis de 2,5 millóns de euros, e que leva paralizada dende hai semanas, sen que a Consellería de Planificación de Infraestructuras compartira os motivos nin os prazos para o seu remate. Moito nos tememos, dende o Bloque Nacionalista Galego, de que se van a incumprir todos os prazos, porque se dicía que esta obra iba a estar completamente finalizada no verán deste ano 2026 e, por tanto, vemos que a execución das obras vai ser imposible rematalo antes de que chegue o verán do ano 2026 e iso está ocasionando non só molestias na circulación entre as persoas que discorren entre Palmeiro, a Pobra do Caramiñal e Ribeira, senón que tamén está afectando a nivel económico a moitos negocios que se enclavan nesta zona de Palmeira. Estamos falando de panaderías, tendas, negocios de restauración, farmacia e, por tanto, está causándolle un prexuízo a todas estas persoas autónomas. E apuntou que tampouco coñecen os novos prazos que manexa a Xunta de Galicia. E que, por tanto, está causando unha molestia evidente. Dende o Bloque Nacionalista Galego xa lle fexemos rexistro dunha iniciativa como acaba de expoñer a compañera Rosana, unha iniciativa que se levará ao Parlamento Galego para coñecer cales son as causas desa paralización, tamén os novos prazos de execución da obra e, por tanto, exixímoslle que a Xunta sexa o máis rápida posible para adxudicar esta obra a unha nova empresa que poida rematala en tempo e forma e, sobre todo, que os veciños e veciñas de Palmeira non teñan que estar soportando uns problemas que lles ocasiona esta obra. Polo que agarda que esta obra tan necesaria non se converta nun problema prolongado no tempo.